darme a excusa de poder vir a pasar uns días a Lugo. En segundo lugar, por estar aquí, participar nunha mesa sobre un tema que lógicamente me interesa. E terceiro, tamén que o quería decir, porque me dá unha oportunidade preciosa, que é a de facer un recoñecemento público do cariño, a admiración e o agradecemento que sinto por Dolores Vera. Dolores era redactora, traballadora nunha das primeiras redaccións nas que eu entrei a traballar, que era a da Voz da Galicia, aquí en Lugo. Eu tive moitísima sorte, considerome moi afortunada, porque aí estaba Lola e outros compañeiros que foron moi generosos conmigo, que me ensinaron o que ela falaba ao principio, as cousas do oficio. Eso non é habitual, porque noutras redaccións eses secretos, esas cousas do oficio gárdanse e non se lle ensina a xente nova. Eu estoulles moi agradecidos esta oportunidade preciosa para mí. Ben, hai pouco a xornalista Soledad Gallego Díaz, cedendo a irresistible tentación do titular sensacionalista, dixo, literal: os periódicos desapareceron e non o sabemos. Somos como mortes vivintes. Así que, pois, se non se decatara, a que lles fala é un zombi. Claro. Braceando, saímos dos artegos nas oficinas do INE ou da premonición certa do desemprego inminente, disfrazamos a preocupación gremial ou corporativa pola crise que nos está deixando sen traballo e que non afecta só a este gremio, a outros. E comparecemos ante o público para presentarnos como profetas da apocalipse dunha era a dos vellos xornais de papel. Argumentamos que o que se aveciña non é só unha sustitución dos vellos diarios de papel polos novos soportes electrónicos, senón a desaparición do mesmo xornalismo, entendido como compromiso coa información e coa expresión libre e desinteresada das opinións. Do xornalismo entendido como cuarto poder que non pode ser barrido sen que a calidade do noso sistema político non se resinta. E os que nos escoitan senten un tremor percorrendo polas súas costas? Senten? Non. Non. Porque temos que admitir que non somos os temibles zombies de Walking Dead. Temos que admitir que somos uns zombies dunha película mala, de moi baixo presuposto, que non meten medo ningún e que se cadra ata dan risa. Porque sai o público disparado ata o primeiro quiosco a mercar o xornal? Non. Estes zombies somos vistos como uns espantallos ridículos, saudados no mellor dos casos con absoluta indiferenza. Os xornalistas estámonos prestando a dar publicidade ao que non son máis que os argumentos e os intereses das empresas editoras dos diarios. É dificilmente entendible isto, dirán vostedes, sobre todo porque esas mesmas empresas non defenden os xornalistas. Son empresas que en moitos casos pensan que se pode facer xornais sen xornalistas. E son elas, esas empresas, nas que nestes momentos de desconcerto teiman en identificar os xornais co xornalismo. Esas empresas que perden lectores, anunciantes, influenza, credibilidade e que veñen a perdendo, non os esquezamos, dende antes da chegada de internet, confunden a erosión do seu monopolio informativo, do seu modelo de negocio coa extinción do xornalismo. Así que eu non creo que a razón este completamente ao lado dos apocalípticos, pero tampouco dos integrados. Non atopo motivos para predicar a incompatibilidade de internet cun xornalismo de calidade. Pero tampouco hai razóns, creo, para ilusionarse coa posibilidade de que todos os condicionantes que sempre pesaron sobre os vellos xornais de papel desaparezan, casi por arte de magia, en internet, e que agora estemos
na véspera de unha aurora da idade ou idade de ouro do xornalismo. Así que, na encrucillada, seguimos facendo a mesma pregunta que case 2 séculos atrás formulou Larra deste xeito. ¿Quién es el público y dónde se le encuentra? Segue sendo a mesma pregunta. Si, os nosos mestres, Larra o primeiro, xa fixeron as preguntas e eles tamén deron as respostas. O que os xornalistas esquecemos habitualmente, non? Bueno, doutores ten a Igrexa e gurús o xornalismo do futuro. Con permiso de todos eles, eu penso que o negocio para as empresas e o público para o xornalismo, para os xornalistas, non estará en vomitar comunicados dos gabinetes de prensa, en cortar e pegar o teletipo que serve a axencia de noticias, en ofrecer de pago o que está de balde e vai seguir estando, por moito que nos faga dano aos xornalistas. Ni tampouco vai estar en chiar en 140 caracteres. O negocio para as empresas e o público para os xornalistas, quero pensar que vai estar en facer un periodismo, en facer un xornalismo que non esqueza as leccións dos vellos mestres. Como de Plácido García Planas, por exemplo. García Planas é correspondente de guerra na Vanguardia, no xornal editado en Barcelona. Bueno, un correspondente de guerra, se saben, é un deses tipos que nos figuramos cun chaleco cheo de petos, co desleixo dunha barba de 3 días, demasiado atarefado polo día vendo que ocorre mentras vai esquivando os proxectis, e pola noite, non menos ocupado, baixando unha botella de Jack Daniels no hotel cos compañeros. E quen pode imaginar a un tipo así preparándose para ir a Kandahar, metendo no Maputo un libro? Ese periodista inverosímil é García Planas. E cal é o volume elexido? Pois un volume de 1916, titulado Narraciones de Tierras Heroicas, que é un libro de crónicas que un xornalista, Agustín Calvet Gacier, escribiu sobre a Primeira Guerra Mundial. Esa é a lectura que leva a Kandahar. En o Afganistán de primeiros do século XXI, Gacier exerce o seu magisterio. E García Planas síntese acompañado e sinte que o seu traballo sigue sendo o mesmo. O mesmo que atopar a palabra precisa para describir o que está vendo. Iso é unha guerra dentro da guerra, é a batalla diaria do xornalista. Pois ben, en todas as trincheiras, en todas, e non fai falta ir a Kandahar, o noso traballo segue sendo o mismo, o de buscar palabras, as que os poderes pretenden silenciar ou converter en propaganda. O noso traballo sigue sendo o mesmo, depurar unha prosa como a de Larra, que dispare sin contemplacións na tempa da sociedade as verdades. Falar coa lingua viperina de Luis Buenafús, ou conservar a vocación por ruar, por andar polas rúas e non encerrados nas redaccións de Corpus Barca, ou manter, como Manuel Chaves Novales, a independencia de criterio fronte á cativeza dos partidismos alimentados por espurios estipendios, ou cultivar a ironía do mellor Julio Camba, a ironía que denuncia a mentira e a necidade reverenciadas, idolatradas unánimemente. E tamén o escepticismo de Julio Camba, quizás atemperado polo alento esperanzado que a tensión entre memoria e desexo conferiu sempre a obra xornalística de Manuel Vázquez Montalbán. Eu que non teño ninguna obriga de defender os xornalistas. Eres xornalista? Sí, pero non teño ninguna obriga. É probable. Penso que todo isto representa unha exigencia, non só para as empresas que esqueceron que non se pode facer xornalismo sen xornalistas,
sino que tamén representa unha exigencia para os xornalistas, porque non todos temos esas cualidades. Non todos temos esas cualidades e non todos facemos o traballo dese xeito. Bueno, isto penso, pero seguramente é un consuelo insenuo, pero cando me chuzaron con iso de que era unha zombi, non se me ocurriu nada mellor que sair disparada a buscar a compañía solidaria destes outros mortos viventes, os vellos mestres do xornalismo, aos que non quero tanto como, por exemplo,